Bueno, de efectivos chegamos ben, só temos a duda de Agulló por problemas físicos e a baixa segura de Remeseiro por cumplir ciclo de tarxetas, non? Pero o resto están todos con total disponibilidade para formar parte da convocatoria. Ben, a ver, eu creo que o equipo a nivel físico e mental está en un moi bo momento. É certo que non fomos capaces de gañar, pero que nun partido moi cerrado, bueno, levamos todo o peso, non? O control, creo que tamén do partido, buscando unha ocasión. É certo que non fomos capaces nos últimos metros de ter esa claridade, non? Que solemos ter e de que apareceran ocasións de gol máis claras, de aí o 0-0. Bueno, como dixen no final do partido, e creo que despois vendo todo o que pasou na xornada, pois a estas alturas é un punto máis, hai que seguir sumando e agora pois que a intención de volver fora da casa, volver a puntuar, non? Porque esta continuidade agora de puntuar varias xornadas, sobre todo somos capaces de gañar fora da casa, pois nos van a dar un salto importante, non é un pouco o que buscamos. É un pouco de todo, non é un campo ao que nos temos que adaptar, moi estreito, creo que son 90 por 56, bueno, unhas características determinadas, onde é moi complicado certo tipo de fútbol, pero bueno, nós non vamos a cambiar excesivamente o que facemos, non? Creo que non nos está dando moi bo resultado cando cambiamos drásticamente, así que, bueno, vamos a intentar, ou temos que adaptarnos ben ao terreo de xogo, pero que as nosas virtudes, non? E intentar, pois, plasmar o que somos e ir a polo partido, ser un equipo ofensivo, con outras características, pero ir igual a polo partido, non? Non, está claro que hai que adaptarse a un campo moi estreito, hai que ter conta un pouco das dúas cousas, non? O rival manexa ben ese campo, está facendo moitísimos puntos como local, iso por un lado, porque o manexa ben, pero tamén porque ten bons futbolistas, se reforzou ben no mercado invernal, bueno, está nun bon momento, non? Perdeu agora fora da casa o último partido, pero está nun bon momento, estaba moi afundido, está salindo dos postos baixos da clasificación, foi capaz de gañar en Santiago fai poucas semanas. Bueno, é un equipo que está en un bon momento e que no seu campo todavía é máis forte, non? E creo que temos que ser, bueno, conscientes deso. Sí, unha é eso, non? Que hai moita acumulación de futbolistas, que a amplitud, ainda que lle des a máxima amplitud, pois son eso, 56 metros, e que hai que ser moi preciso, ter poucas pérdidas en campo propio, bueno, minimizar eses erros que che poden penalizar moi forte, non? Eu creo que eso é a clave dese partido. Depois, bueno, pois ser un equipo que busca a portería contraria, porque tamén temos armas para facerlle dano a Llanera e temos que ir, bueno, ca mentalidade de facerlles daño, non só de adaptarnos e de esperar a ver que pasa, sino, bueno, ir a buscar o partido desde o principio. Incidimos moito esta semana en eso, non? En saques de banda tanto a favor como en contra, no propio balón parado, traballamos prácticamente toda a semana pois nas mesmas medidas que ten o terreo de xogo, todo un pouco encamiñado a que o equipo se adapte o máximo posible, non? Nunha semana nada máis, pero que chegue ali e que non sexa todo extraño, non? Entonces, os espacios son máis reducidos, xogamos partidos pois con ese ancho de campo, bueno, eso, buscar unha similitude ao que te podes atopar o domingo. Vai un pouco pola mesma liña, non? Así está claro que se reforzou con un bo porteiro, con Keita ahora no medio campo, que tamén é un futbolista que lles dá moita presencia, moita calidad. Bueno, arriba está xogando con Romariz e con Javi Sánchez últimamente. Bueno, un punta máis referencia, outro máis móvil. Bueno, é un equipo que sabemos que ten armas para facer dano, pero, bueno, vamos a buscar os seus puntos débiles, non? Que como a todos tamén os ten, a ver se somos capaces de atopalos. Creo que máis que non sufrir, hai que estar preparados para sufrir, non? Non sufrir no sentido de polas ocasións do rival ou porque te vayas a ver moi agobiado, senón sufrir porque tes que adaptarte a algo que non nos gusta, non? Entonces, eso é moi importante, que mentalmente vayamos preparados para o que vamos, que é un partido diferente aos que estamos disputando últimamente, non? Entonces, bueno, principalmente eso, mentalidade para saber adaptarse, e que vai haber momentos que nos vai a costar, pero que hai que seguir estando no partido, non? E máis en este tipo de partidos, non? Que non fai falta ter un xogo moi fluido, porque pois con balón parado, con interrupcións vas a estar sempre cerca da área do rival, con ese ancho total do campo, a área pois prácticamente ocupa casi todo o ancho, vas a ter moitas situacións cerca da área. Bueno, aí nós
sempre xeramos moito, non? Entonces, bueno, vamos a buscar ese partido que defensivamente estemos serios, que non pasemos grandes apuros e xerar moito caudal ofensivo para encontrar o gol, non? É un equipo ben traballado, adaptado ademais a ese terreo de xogo, creo que moi consciente das virtudes e das debilidades que ten, non é un equipo que queira facer máis do que pode ou do que sabe, pero aquilo que fai o fai ben, bueno, complica moitísimo a todos os rivais da categoría, tamén fora da casa, pero agora, sobre todo no seu terreo de xogo, está sendo moi forte, non moi poderoso. Equipos que veñen de, sempre pasa, non, nas ligas, equipos que veñen de abaixo para arriba, equipos que van de arriba para abaixo, bueno, é sempre así, se repite todos os anos, non? Equipos que fan unha gran primeira volta, na segunda lles costa máis, equipos que crees que están afundidos en diciembro, que moita xente pensa que xa están entregados, e que despois vemos que saen de aí e que están en boa liña, non? O sea que, bueno, influye moito o momento no que os atopas, nós vamos a topar a un Llanera en un bon momento. Que para pelexalo, supoño que 10-12 puntos vas a estar pelexando o playoff, porque tes 42, con 10 máis, 52, 53, facer eses 12 de 21 obligas aos que están ahora por detrás a facer casi 15 ou 16 de 21, non? Bueno, é unha puntuación moi alta para todos os que veñen por detrás. Calculo que por aí 10-12 puntos podrías estar aí, se non metido, na pelea hasta a última xornada. Pois creo que hai un tipo de motivación, digamos, interno, non? Do propio grupo, de ambición por conseguir máis cousas que a permanencia, non? Unha vez que prácticamente a temos aí, se non matemáticamente, pois prácticamente virtualmente feita, non? Pois é a propia exigencia do grupo e a ambición como grupo, non só como cuerpo técnico, sino que creo que como futbolistas, non? Creo que todos miran agora esa posibilidad que temos aí, que é real, que dependemos de nós nada máis de momento, vamos a ver si somos capaces de facelo así hasta o final, e creo que esa é a motivación que temos grupal de conseguir éxitos deportivos como equipo, non?